Hoxe tenemos eh, a ocasión de completar o traballo para a entrega dos dous millóns de mascarillas que durante os últimos días desenvolvimos coa colaboración de preto eh, de 50 asociacións, e eh, diferentes patronais en diferentes sectores, o sector eh, da pizarra, do granito, da madeira, do sector TIC, eh, tamén dos autónomos, das entidades sin ánimo de lucro, en definitiva, Un traballo importante para garantir que a volta a traballo se este desenvolvendo nestes momentos con todas as garantías e sobre todo co equipamento de protección eh que é preciso para que os traballadores se eh, esas necesarias condicións de seguridade.